máis, somos todas e todos nós, o pobo galego en pé. Nunca máis é a reacción natural dunha sociedade que se autoorganiza fronte aos gobernos que nos desgobernan e fronte á xustiza que deixa na impunidade total un delito que causou unha profunda dor nos nosos corazóns, unha gravísima destrución medioambiental e unhas perdas económicas de máis de 4.000 millóns de euros. Nunca máis é o único berro de xustiza no medio de tanta injustiza. Estamos fartos e fartas de mareas negras, de gobernos que gobernan en negro, de sentenzas onde nunca brilla a brancura da xustiza, de autoridades e institucións que desprezan a nosa intelixencia, a nosa dignidade, o noso combate contra os que non aman nin queren unha patria libre, onde poidamos traballar sin emigrar, vivirmos do noso mar, da nosa terra e dos nosos sectores produtivos. Só nos faltaba que, ademais da fame que está a levar a moitas persoas aos comedores sociais, aos bancos de alimentos e mesmo aos contedores do lixo, agora teñamos tamén fame de xustiza. Precisamos outra xustiza, unha xustiza en clave de país, que nos libere dos que nos desgobernan, dos que contaminaron o noso mar e as nosas rías, dos que todo o cubren de marea negra, de alcatrán, de morte e de miseria. Anunciamos aquí que volveremos ás rúas e ás prazas, ao país de nunca máis, á mobilización. E ao pobo galego, o pobo galego pon o aparello de xustiza do Estado español, perdón, e ao pobo galego non o aparello de xustiza do Estado español, que en sí condía os responsables políticos a aqueles que nos mentiron, que nos enganaron, que se aproveitaron de nós, aqueles que volverían facer o mesmo de se repetiren circunstancias similares. Nós condeámolos, non por vinganza, senón por xustiza. Ninguén nos vai poder pagar nunca o dano que nos fixeron, o sofrimento que padecimos, mas tampouco ninguén nos vai poder roubar nunca a inmensa dignidade que para sempre vai ficar gravada na retina da memoria colectiva do pobo galego. Española. Fomos ficando sós, o mar, o barco e máis nós, e ficamos nós sós. Como di o canto de Manuel Antonio, nós sós para gobernar o noso mar, a nosa terra, a nosa patria, o noso presente e o noso porvir. Nós sós para que Galiza deixe de ser nación sen estado de seu, para que se cumpra a xustiza e nunca máis o mar que tanta vida ten e nos entrega volva a ser ese enorme marea negra que nos fire de inmensa dor o corazón. Non esquecemos, non hai impunidade, mareas negras nunca máis. Nunca máis, nunca máis, nunca máis, nunca máis, nunca máis, nunca máis. Nunca máis! Agora máis que nunca! Nunca máis! Agora máis que nunca!